autoridades aquí presentes, invitados, veciños deste importante pobo de Sabucedo, miñas donas, meus señores, en nome da Asociación da Rapa das Vestas de Sabucedo, benvidos. Benvidos a esta segunda gala da Rapa das Vestas, que pretende acercarnos moitos recordos do pasado e ao mesmo tempo renderlle unha homenaxe pública a algunhas das persoas que representan parte deste recorrido en tantos centos de anos a través da historia da Rapa. Será unha noite inesquecible, seguro. Para empezar, imos a música. O arte que chega da man de unha xente que fai boa música. Son, e vostedes disfrutarán como nos deles, o grupo Acid Jazz. Terán vostedes a oportunidade de seguir escoitando esta boa música ao longo desta seguro inesquecible noite. E para principiar, o mundo audiovisual achégase tamén a Rapa a esta noite. Imos buscar nas imaxes a memoria. A Rapa na memoria. Se di na nosa lingua popular, moitas voltas levou a Rapa ata chegar ao que hoxe é. Pois sí, coincidindo que este ano hai varias persoas directamente implicadas no cambio total da Rapa destes últimos 50 anos, imos facer unha pequena historia
o máis resumida posible para non alargalo ancho. Durante anos rapábanse a festa do Santo na eira do cura e no adro da iglesia, ata que no ano 1779 fixeron o curro vello, e polo menos había un recinto para meter as bestas e rapalas. Esta tarefa fíxose ali durante 221 anos. Levaban a festa o cura e un mayordomo. De pedra que servían de sentadoiros de Sabucedo e algúns dos arredores que viñan a ver rapar as bestas. A rapa era como a de hoxe, en canto a técnica de aloitar, pero limitada ao poboer, poucos máis. Celebrábase o domingo, luns e martes de Pentecostés. Era unha festa movible entre maio e xuño. A baixa o domingo e o día principal era o luns. E aí se acababa a historia. Os que traían algo de comer ían para o campo do medio, ou comían nas eiras e nas palleiras das casas, que os de Sabucedo lles ofrecían con toda a xentileza. Para eles e os seus cabalos, se os tiñen. No ano 1942 empeza a música pagada polo cura. Eran 6 ou 7 músicos da banda da Estrada ou outra cercana, que tocaron primeiro na eira de arriba, despois onde aos árbores, diante da cochera de Magariños e posteriormente no campo do medio, diante da casa de Julio. A festa xa viña algunha rosquilleira con candil de gas ou unha luz de carburo. Vendía tamén licores, coñac, aguardente branca ou de ervas e viño Sansón. Xa se empeza a quedar a xuventude para a noite. A música empezaba a media tarde, despois de deixar as vacas na corte e os labores feitas. Non había cambio de hora como de hoxe, así que tocaban ata as 10 ou as 11 da noite, ou mentres durara o carburo, ou non se lle acabara o gas aos candiles. A rapa era unha festa máis dos arredores, solo que tiña algo que ver. As bestas empezaba a haber coches de línea, a xente tiña cabalos para desplazarse, xa había que coller sitio no curro para ver a rapa. As veigas da senra estaban cheas. E na cabeza de algúns xa estaba a idea de atraer máis xente para ver a rapa. O primeiro sería facer sitio, para que se puidese ver. Para iso eran necesarias unhas gradas de asentos arredor dos muros do curro. E dito e feito, foise polas veigas a cortar eucaliptos para facer a armazón onde colocar as táboas dos asentos. O primeiro ano fixéronse 3 filas de asentos na parte de abaixo, e aquilo foi un éxito. Os seguintes foronse aumentando ata chegar a 9. Primeiro só había en baixo, pero pronto se colocaron no naval, no adro. O muro da carretera cerrábase con tablas para que a xente non puidera ver e tivese que pagar a entrada. Cobrábanse 10 pesetas, que era unha cantidade
moi modesta, pois unha chiquita de viño valía daquela unha peseta. Nos finais dos 50 e principios dos 60, coincidindo coa entrada de Sabucedo, un cura novo, en idade, don Ernesto López Souto, moito máis actual que os anteriores, é cando a Rapa sufre unha completa transformación. Cando o cura veu o que aquí se xuntaba, empezou a falar de que isto necesitaba un cambio, empezaron a ter carta libre para actuar. Ven a primeira orquestra, cobra 1000 pesetas. Era a Orquestra Poceiro de Pontevedra, unha das máis famas da provincia. Toca luns a noite, que era o día da festa. Menuda festa, luz eléctrica, a de Julio de Quireza, algún pulpeiro e bar. O palco no Carballo Grande, que en realidade eran dous, e a pista de baile na carretera. Se viña un coche, había que parar de bailar e apartar. Don Ernesto propuxo comprar algunhas gradas metálicas para poñer na zona do naval do cura. Os cartos pagounos el, dos que había nas contas da Rapa de curas anteriores. Viñeron uns técnicos da casa a montalas, amarelas, con asentos de madeira de quita e pom, verdes, noviños. Os de Sabucedo estaban abrallados ao ver aquela maravilla. Empezábamos a encarrilar a Rapa. Gradas metálicas na parte de abaixo, gradas de madeira na parte do adro, ata case pegarse a igrexa. No campo do medio tamén aparecen ideas por todas partes. Hai que esplanar para facer un campo da festa, pois nos puxeron unha multa por facela na carretera. Hai que facer sitio para os pulpeiros e chiringuitos, que empezan a vir e van a ser unha boa axuda económica. Hai que comunicar a carretera e os bares e pulpeiros co campo da festa. Hai obras de continuo. No ano 63 era gusto ir ao campo do medio. Antes da festa había a subasta de puestos. O día da Rapa estaba todo organizado, bueno, ata que viñan os xitanos que montaban os chiringuitos onde lles pedaba. Nós a discutir con eles para chegar a un arreglo. Xa empezábamos a rozarnos con algunhas autoridades. Daquelas, parece que como a hoxe non había carta. Non había subvencións. Tiñamos que rezar para que San Lourenzo nos dese un bo día e lográsemos xuntar os cartos para pagar os gastos da festa. Sempre saímos adiante. Menos un ano que houbo que poñer cartos dos poltros para cubrir os gastos. Inda era a festa máis importante o luns e viña xente, pero aquel ano, como choveu, nin San Lourenzo foi capaz de parar aquilo. No 1964 é declarada de interese turístico nacional. Entón tomouse unha das grandes decisións, cambiar a data da Rapa, pasada de mediados de maio ao terceiro domingo, luns e martes de xuño. Consultouse ao pobo, tomouse a decisión. Empezouse a propaganda para que a xente coñecese o cambio. Centos de escritos saíron cara aos xornais, entrevistas na radio, cartéis por toda Galicia. Moito traballiño se fixo aqueles anos, pero logrouse o éxito. O máis importante era que todos, os que tiñan vontade, traballaban sen dicir nunca isto fíxeno eu. Pasaba o que os vellos nos dicían: ides ter que oír o que non vos guste e traballar vos soliños, se queredes que a festa vaya adiante. E así foi. No ano 74, 10 anos despois, estaba volvendo a baixar a afluencia de xente que viña a festa o luns, que seguía sendo o día grande. Nova proposta: o pobo é esta demasiado atrevida. Hai que cambiar outra vez a data da festa, pero esta vez a aposta foi máis importante: pasala ao mes de xullo e facer a baixa o sábado con Rapa pola tarde.
Rapa domingo e rapa o luns. 1000 comentarios xurdiron do tema, pero propaganda para adiante. A xente voluntariosa sigue como sempre, como se di, ao pé do cañón. Os lentos e rezagados seguiron coas súas críticas e intentos de convencer a outro de que aquilo non valía para nada. Sirva este comentario para animar a xente que actualmente ten ilusión na rapa. Oídos xordos, ánimo e adiante, que hoxe ademais do pobo temos unhas autoridades que están detrás nosa prestándonos a axuda que poden. Desexámoslle que poidan axudarnos moito máis. A rapa está encamiñada. Vanse facendo máis cousas no campo do medio. Hai moitas entrevistas con autoridades para facer un curro novo. Hai moitas promesas, pero por fin xa hai un plano do novo curro. Ainda tiveron que pasar varios anos ata que o curro foi ser realidade. En 1997 inaugúrase por fin. Todo Sabucedo está encantado da obra e volvese a traballar con novos ánimos. A rapa convértese en asociación, segundo mandan as leis actuais, pero sempre hai unha xunta directiva que afronta a dirección da rapa. No ano 2007 conseguese a declaración de interese turístico internacional, con moitos traballos, algúns desgustos, e animados pola tradición que nos envolve, a rapa vai mellorando ata converterse no que é, hoxe, unha referencia para as festas do país. Xa se di por aí adiante que a referencia das festas en España a están dando os Sanfermíns de Pamplona, as Fallas de Valencia, a procesión do Rocío e a rapa das festas de Sabucedo. A actual xunta directiva asume un novo cambio de data que vai ser beneficioso para a festa. Hai que adaptarse aos tempos. Botar unha man o que teña vontade para seguir intentando que isto sexa sempre un orgullo para o povo e convertamos todos en unha realidade o proxecto, os soños de manter e mellorar esta tradición centenaria.
imaxes, como lles dicía, espectaculares dende a memoria. Reclamamos agora a presencia do señor alcalde da Estrada, con José López Campos, para abrir precisamente este acto. Vou a subir un pouco os micrófonos. Normalmente sempre temos estes problemas de logística, problema da talla. Boas noites a todos, veciños de Sabucedo, amigos, convidados, moitos dos que estades hoxe aquí, convidados a pasar un fermoso fin de semana nun paraxe inolvidable do noso concello, do noso querido concello da Estrada, na nosa parroquia, na nosa querida parroquia de Sabucedo. Tamén, y me voy a referir en castellano porque tuve la oportunidad de hablar con algunos de nuestros invitados que hoy nos acompañan y que son más allá de nuestras fronteras, fuera de Galicia. También dar la bienvenida, nuestro más cariñoso y afectuoso saludo a todos los visitantes, a los cientos, a los miles de visitantes que estarán con nosotros estos días disfrutando de una tradición, como decía Pepe Rodríguez y como explicaba perfectamente Pepe Rodríguez, una tradición centenaria y que desde luego va a dejar unha huella imborrable en todos vosotros. Pola miña parte, eu non quero entreterme demasiado, nin entretervos demasiado. Esta é unha gala que se puxo en marcha o pasado ano e tuve a sorte de estar aquí. Quero agradecer o traballo que durante todos os meses do ano, durante os 12 meses, desde que acaba a Rapa o luns hasta que volva a empezar a Rapa o ano seguinte, fai a Asociación Rapa das Bestas. Creo que son un exemplo a seguir para todos. Desde logo, eu, como alcalde da Estrada, me sinto moi orgulloso e moi satisfeito de poder traballar codo con codo para que esta festa, desde as posibilidades que ten o Concello da Estrada e que a colaboración inestimable da Diputación de Pontevedra, que hoxe tamén é importante dicir que quere dar a súa testemunha do seu apoio e da súa implicación con esta tradición, o presidente da Diputación, Rafael Louzán. E, desde logo, traballar codo con codo ca Asociación Rapa das Bestas, cos veciños de Sabucedo e con todos os que facedes posible que esta festa ano a ano sexa unha realidade, é un orgullo e é unha satisfacción. Un orgullo e unha satisfacción que non só debe de ser mérito do goberno actual, e eu, desde logo, creo que é de ben nacido ser agradecido, recoñecer o traballo que durante moitos anos, como decía Pepe Rodríguez, no ano 97, o goberno municipal que puxo en marcha o proxecto deste curro de Sabucedo, deste novo curro, o goberno que ata fai uns días tamén xestionou e colaborou e traballou da man ca Asociación Rapa das Bestas, e o goberno actual que desde fai uns días temos a responsabilidade de dirixir os destinos do noso concello. A partir de aí, nós o que podemos aportar é traballo, implicación e xestión. Desde logo temos moitos retos por asumir. Desde logo sabemos que existen problemas a hora de que esta gran estrutura que no ano 97 foi a gran esperanza dos veciños de Sabucedo se nos queda pequena, gracias a Dios se nos queda pequena, e temos que empezar a plantexar proxectos para a súa futura ampliación e para que os veciños que nos veñen a visitar poidan disfrutar dunhas instalacións adecuadas, e desde logo compromisos que se irán materializando nos próximos meses, nos próximos anos, pero que sí temos claro desde o goberno municipal, desde o concello, desde todo o concello da Estrada, é que Sabucedo é a gran xoia da corona do noso concello. Hoxe, a partir de hoxe, a Estrada figurará en todos os medios de tirada autonómica, en todos os medios de tirada nacional, en todos os informativos de radio e de televisión. Seremos apertura de informativos alá donde cheguen as televisións nacionais e incluso tamén as internacionais. E por eso, como estradenses e como veciños de Sabucedo, tamén estradenses, debemos de amosar a nosa mellor cara, debemos de poñernos a disposición de todos, para que todos vivades, sintades e disfrutedes o que é Sabucedo. A min, Sabucedo cautivoume fai xa uns cuantos anos, fai prácticamente 20 anos que me cautivou por primeira vez, e desde logo vos podo decir que teñades moito cuidado, porque aquí acontecen cousas extraordinarias, que desde logo marcarán as vosas vidas e que vos deixarán unha huella imborrable no futuro. Disfrutade de Sabucedo, disfrutade da Rapa das Bestas, disfrutade do Concello da Estrada, e aquí tendes a vosa casa e aquí abrimos as nosas portas para ofrecervos o millor de nós mesmos. Que teñades un fin de semana extraordinario e que o disfrutemos todos xuntos. Moitas gracias.
presentar agora aos persoeiros que neste ano van protagonizar a Gala 2011. Eles admitiron que se lles incluíse neste acto. Moitos máis merecían subir a este estrado, pero por asuntos persoais, algúns non poden estar aquí. Imos empezar por unha persoa maior. Viviu a Rapa dende pequeno, aínda que tivo que ausentarse do pobo por motivos de traballo, pero sempre voltou e colaborou na festa. No ano 1921 nace en Sabucedo Manolo do Campo. Este é, aínda hoxe, nome da casa onde vivían o señor José e a señora Dorinda, que eran seus pais. Ten, polo tanto, 90 espléndidos anos. Comezou a escola no curso 27-28 e os datos que dele escribe o mestre din que asistía moito á escola e que era un alumno que progresaba bastante porque era moi atento e traballador. Ao sair da escola, tocaba buscar oficio. En Sabucedo había maioría de canteiros. Sen embargo, Manolo marchou co seu pai para Asturias a aprender oficio de carpinteiro. Alá, naqueles bares asturianos, fixo os primeiros traballos de carpintería e gañou os primeiros cartiños. Os anos van pasando. Veñen a casa todos os anos, hai que vir ás festas e estar coa familia. Pero chega a hora de facer a mili. Tocoulle a Manolo en Ourense, donde estivo 2 anos, e despois, entre que era bo soldado e algo de recomendación, veu facer o último ano Figueirido, en Pontevedra, que será máis preto da casa. Ao terminar a mili, como a todos, polo mundo adiante. Estuvo ata en Barcelona, pero Fenosa empezou a facer un pantano nos Peares, cerca de Ourense, e para lá foi Manolo, xunto con outros de Sabucedo. Terminaron nos Peares e empezouse o embalse de Belesar, e para ali marcharon a maior parte dos compañeiros de Sabucedo. Ali foi nomeado empleado de Fenosa e cando terminou o embalse quedou na carpinteiría, como encargado dos carpinteiros. Non había madeira que se lle resistira. As súas mans manexaron as xubias dunha maneira especial. Na súa casa se conservan bonitos traballos en madeira que hoxe ten un valor incalculable. Ali terminou a súa vida laboral, vindo despois vivir a Sabucedo. Gustáballe moito a caza e a pesca, e era corrente velo con máis dun conexo colgado do cinto. Dende pequeniño sempre foi ao monte con seu pai, o señor José, que era encargado de levar un pelexo de viño para que se refrescasen os que foran á baixa das Vestas. Ese viño pagaba o cura, e del podían beber todos os que traballaban na baixa. Ali estaba Manolo, acompañando a seu pai e enchendo as tazas do viño. Fai anos, había un cabalo que lle chamaban o Navarro, e quixeron cambiar de monte e non parou. Isto sucedeu varias veces. Entonces ofreceuse Manolo a telo na casa e encargarse del, ata ver se paraba noutro monte. Estivo con el moito tempo, tanto que a xente xa lle chamaba ao animal o cabalo de Manolo, pero ao fin conseguiuse a fin que se quería. Participou, cando estivo na casa, nos traballos de construcción das primeiras gradas do curro. Os carpinteiros eran moi apreciados polos seus coñecementos do tema. Coñecía, e aínda coñece, case que todas as bestas do monte, e quen é seu dono, pois sempre foi ao monte con frecuencia e traía noticias de se naceran bichos ou se algún lobo matara un poldro ou unha besta. No curro, era agarrador do rabo e despois rapador. Era unha persoa que sabía marcar moi ben coa marca de ferro, tanto era así que viñan a buscalo de moitas casas para que lle fora marcar as bestas. Os seus 90 anos sigue indo ao monte, inda foi a semana pasada, porque el ten unha afición especial ás bestas e á natureza que a rodea. Inda que agora sale pouco da casa, está con frecuencia na horta vendo o que hai ali plantado, e dando aínda ordes para que as cousas se fagan como a él lle gustaría. Por tantos anos pendente das bestas, e en representación de todos aqueles que foron colaboradores dos traballos da Rapa, queremos entregarlle hoxe este pequeno recordo. Entrega o premio o señor alcalde da Zao.
Noraboa, de verdad, noraboa. A Estrada Digital, señor alcalde, moitas gracias. A Estrada Digital é unha actividade da Fundación Cultural A Estrada adicada a chegar as novas tecnoloxías e a sociedade da información a todos os sectores da Estrada e que nace como proxecto piloto e pioneiro, alá polo ano 2002. Dende aquela desenvolveu unha ampla cantidade de accións, como poden ser a implantación dunha rede inalámbrica en todo o municipio co objetivo de facilitar a conexión a internet a todos os veciños, facendo especial fincapé no entorno rural, ou o desenvolvemento de 4 plans de alfabetización digital no entorno rural, entre outras cousas. Neste senso, a Estrada Digital ven desenvolvendo dende o ano 2002 unha labor de apoio á organización da Rapa das Vestas de Sabucedo, en materia de infraestructuras tecnolóxicas e logísticas para os medios de comunicación que cada ano se dan cita en Sabucedo, dende multitude de lugares de todo o mundo, para cubrir o evento da Rapa das Vestas. Nun primeiro momento, e antes de dispor da súa propia sede de comunicacións, foi necesario a contratación dunha conexión vía satélite cun operador, para que os medios de comunicación poideran dispor dunha conexión a internet e enviar as súas reportaxes ou fotografías, facilitándolles tamén un lugar físico ao lado do curro. Nestes primeiros inicios, este espazo físico resultou ser unha caseta de obra, trocando a ser máis tarde unha unidade móvil, neste caso un autobús, equipado e acondicionado para que os periodistas poidan desenvolver a súa labor con máis comodidade. Foi tamén, polo ano 2002, cando se comezou a acreditar os medios de comunicación vía internet, un xeito máis de facilitar o traballo dos medios, que son tan importantes nun evento como este, e que sirven para difundir a festa da Rapa das Vestas por todo os rincóns do mundo. A labor desinteresada que realiza a Estrada Digital na Rapa das Vestas resulta unha labor de agarimo e de identificación coa propia festa, máis aló dunha tarefa profesional. Por eso, a Asociación A Rapa das Vestas quere que garde para sempre un recordo da súa colaboración con esta festa que agora lle entregaremos. Están vendo vostedes algunhas das imaxes que son xa historia tamén da Estrada Digital. Ele é un amigo. Chamamos a don Carlos Andújar, o director da Estrada Digital, pola súa colaboración coa Rapa das Vestas, e tamén a dona Amalia Gondlar, concelleira de Asuntos Sociais do Concello da Estrada, para facerlle entrega tamén deste recoñecemento humilde, pero tecnolóxicamente seguro, que é importante. Don Carlos Andújar. Boa noite, señor presidente da Diputación, señor alcalde, señores concelleiros, membros da Asociación Rapa das Vestas, veciños e veciñas de Sabucedo, e todos os asistentes. Para min unha honra, un orgullo recoller este galardón, este recoñecemento en nome da entidade que represento, que é a Estrada Digital. Por iso me gustaría tamén que os meus compañeros que estamos aquí presentes se achegaran aquí ao estrado para facelos partícipes tamén deste recoñecemento. Por favor, achegarvos aquí.
A vinculación que ten a Estrada Digital, a Fundación Cultural da Estrada, por medio da actividade da Estrada Digital, bueno, ten cousas que son descoñecidas. Entre elas, por exemplo, no vídeo que se acaba de amosar, este vídeo nace precisamente en Sabucedo, e podese dicir prácticamente que o proxecto Estrada Digital nace en Sabucedo, cousa que moita xente descoñece. A modo de, igual que os cabalos se encerran no curro, un grupo de 10-12 personas tamén nos encerramos alá polo ano 2002 no albergue de Sabucedo durante unha fin de semana para intentar, entre toda a información que tiñamos, sacar adiante un anteproxecto que despois foi aprobado e concedido á Estrada, un proxecto tan importante como a Estrada Digital. Entre esas persoas estaban Pepe Rodríguez, Valentín García, precisamente galardoados na gala do ano pasado. Por lo tanto, a vinculación xa empeza aí, incluso antes, e despois plantease nos retos, como por exemplo, como ben decía Pepe Rodríguez, o de facilitarlle a labor aos medios de comunicación tan importante nun evento como este, e plantease-nos o darlle unha conexión a internet que nos 2 primeiros anos non houve outro xeito de facela que por medio de vía satélite. Estamos falando de fai casi 10 anos, a tecnoloxía avanza un montón e daquela unha conexión vía satélite non se poñía en calquera sitio, en calquera lugar, pero sí que tivo lugar en Sabucedo. Despois, aos seguintes anos, gracias á rede de Estrada Digital, xa facilitamos moito máis a nosa labor, facilitando a súa vez aos medios de comunicación unha logística e unha conexión a internet para que podan desenvolver o seu medio, que, como tamén ben dicía na presentación, sin lugar a dúbida, é un pilar básico nun evento tan importante para difundir o evento da Rapa das Bestas en todo o mundo, non? E, bueno, a partir de aí surxen outras moitas vinculacións, como pode ser a do albergue de Sabucedo, a Ruta dos Muiños, precisamente ca colaboración do señor Regueiro, e unha chea de vinculación máis que temos con esta parroquia e con esta festa da Rapa das Bestas, que para nós é unha vinculación de agarimo e de paixón. Bueno, non quero entretervos máis e que siga adiante a gala. Moitas gracias por este reconhecimento que de verdade que nos fai moitísima ilusión. Moitas gracias. Ben, imos agora entón co terceiro dos premiados, Francisco Míguez Moreira. Francisco naceu no ano 34 e aos 6 anos empezou na Escola do Pobo. Alí aprendeu as primeiras letras e saiu sabendo ben de contas e cunha escritura de trazo bonito. Despois da escola había que buscar oficio. Era cando tocaba sair polo mundo con seu pai ou alguén coñecido do pobo ou arredores e ir en busca de traballo a onde fora. Francisco escolleu o oficio de carpinteiro. Traballou en varios sitios do país ata que se decidiu a marchar para o estranxeiro. Estivo en Francia, en Alemanha e, máis do tempo, en Suiza. Eran malos tempos, había que sair polo mundo para gañar uns cartiños e poder montar despois aquí a súa vida. Pero sempre que viña a casa non se lle olvidaban as bestas bravas. Pertence tamén á xeración dos que se involucraron en cambiar a marcha da historia da Rapa en canto ao curro se refiren. Nos seus 20 anos e pico, colaborou, sempre que estaba na casa, na colocación das gradas do curro de forma activa. Como seu oficio era carpinteiro, estaba como a peixe na auga. Non había materiais para facer as gradas e o peor é que tampouco había cartos para comprar nada, así que había que agudizar o inxenio. Un mozo de Sabucedo, que un vernes viña de Tomonde en bicicleta, parou na taberna do campo, que era o centro da reunión dos mozos, e dixo que na ponte de Tomonde había un montón de bidueiros grandísimos colocados na cuneta da carretera para cargalos nun camión. Era venres á noite, logo sábado, domingo, e o luns viría o camión e desaparecería todo. Tramouse ao toque os bidueiros. Iríase cenar a Quireza e a volta visita aos bidueiros. El, xunto con outros 8 ou 9 máis, foi un dos que foron á ponte de Tomonde a buscar 2 bidueiros, os millorciños, dunha pila que tiña ali un madeireiro. Con unhas polas fixéronse varios paus de tamaño dun fumeiro dun carro
e veña o lombo ata Sabucedo. Cada poucos metros caía o tronco dende o alto, e veña, descanso. Así viñeron ata Sabucedo facéndose todos o menos ruido posible ao pasar do pobo, e pola costa do campo abaixo, e rodando polos xiraldos, foron a parar a Serra do Mestre, onde se convertiron en táboas para asentos ás 6 da mañán desa mesma noite de sábado para domingo. Moitos anos estivo traballando no curro para que estivese disposto a recibir os miles de visitantes que xa viñan a Sabucedo. No campo do medio tamén había moita faena. Ademais de cerrar os camiños e as cancelas da Carballeira, facíase o palco diante da casa de Julio, no Carballo Grande, que en realidade eran dous. Despois foise organizando todo no campo do medio. Despois de planear o que se necesitaba para a festa, empezaron os traballos. Esplanadas, palco novo, cada ano. Sitios para os pulpeiros e chiringuitos. Un equipo de xente desta xeración, unidos, sen medo ao traballo, nin o tempo que había que empregar, lograron convertir a Rapa na festa que hoxe ten renome no mundo enteiro. Francisco foi traballador, aloitador e rapador. Aínda hoxe se lle ve polo curro armado dunhas tiseiras ben afiadas para facer de barbeiro. Sempre tivo as vestas na súa idea e sempre participou activamente no que era necesario facer para mellorar a Rapa. El é representante de todos aqueles que ocuparon moito tempo e traballo na Rapa e por iso queremos entregarlle hoxe este recordo, homenaxe de parte da Asociación da Rapa das Vestas de Sabucedo. Francisco Míguez Moreira, por favor, subo ao estrado e entrega este galardón o primeiro teniente de alcalde, don Juan Conxenda. Noraboa, por suposto. O oficio de falar tamén é interesante. Noraboa. Unha vez máis, Noraboa. Comeza a tomar fotografías en 1994. A súa formación é autodidacta. Na actualidade traballa para a axencia Reuters. Dentro do ámbito do xornalismo gráfico, entre os seus traballos máis recoñecidos destacan o afundimento do Prestige, as fotografías de tradicións, a Rapa das Vestas e os incendios en Galicia e o norte de Portugal. Estes e outros dos seus traballos foron publicados en medios de comunicación de tirada nacional e internacional, tales como El País, La Vanguardia, National Geographic, The Boston Globe ou The Guardian, entre outros. En relación aos seus traballos no exterior, viaxa a La Habana en 1999, durante a celebración dos 40 anos de Revolución, a Kosovo como corresponsal no ano 2000 e a Londres en 2001, realizando un traballo fotográfico sobre a vida urbana. As fotografías realizadas por Miguel Vidal sobre a Rapa de Sabucedo son enviadas a Reuters en tempo real e vistas en todo o mundo, prensa diaria, semanais, prensa online, etc.
forza das imaxes evidente. Pedimos a Miguel Vidal, por favor, a súa presencia neste estrado e tamén a don Óscar Durán, concelleiro de Industria do Concello da Estrada. Moitas gracias ao pobo de Sabucedo por ser sempre tan acolledor todos os anos. En especial tamén, sobre todo, aos irmáns Cavada, que sempre temos un lugar na súa mesa cada vez que vimos todos os reporteiros. Boas noites. A noite está chea de emocións e van seguir, evidentemente. Pero imos de novo a disfrutar coa boa música. Por eso, agora, de turno, unha vez máis, no mundo do jazz, e por suposto, os nosos invitados de honra, deixo unha vez máis con eles. agradable intermedio a cargo de Acid Jazz, imos con máis premios, con máis galardóns.
Neste caso, entrégase a Fernando Velleiro Cota. Nado no ano 27 nunha familia numerosa que sempre levou na súa sangue as bestas de Sabucedo, estudou na escola e despois foi ao seminario a facer estudos secundarios como facían habitualmente os fillos de moitas familias. Despois de sair do seminario, logrou entrar como funcionario na Caixa de Aforros de Vigo, un destino que nunca olvida é o da sucursal da Illa de Arousa, onde había que ir en barco. Non había ponte. Pasou na illa uns anos inolvidables e comeu un pulpo e outros mariscos que non existían máis que ali. Viña a Sabucedo con toda a frecuencia que podía e, naturalmente, sendo un entusiasta das bestas e do monte, ia moitas veces a velas. A loitaba na rapa de forma espectacular, producto da súa valentía e xuventude. Lino e máis Jaime de Pura eran as máis veces os seus acompañantes. El foi un dos que tivo a felicidade de facer unhas bancadas no curro para que a xente pudera ver rapar e ademais que pagasen unha pequena cantidade por ver o espectáculo. No final dos anos 50 comezouse a poñer en práctica a idea, buscando madeira polas veigas e con táboas compradas a fiado e puntas postas polos que ian traballar, así empezaron os asentos do curro. E así comezou a haber ingresos na rapa para facer a festa. Veu a primeira Orquestra Poceiro, que custou 1000 pesetas. Tocaba no Carballo Grande, fronte á casa de Julio. Era na carretera e cando pasaba un coche había que apartar. As gradas seguiron aumentando a base de escaleiras de madeira, chegando a 9. Empezáronse a facer tamén no adro. Os ingresos xa ian dando para dúas orquestras. Nos tempos do cura don Ernesto compráronse unhas gradas metálicas que se colocaron na parte de abaixo do curro. Anos máis tarde, estas pasaron para a parte do adro e abaixo fixéronse unhas de cemento e tirouse unha caseta que estaba pegada ao adro para facer máis gradas. En todo isto, interveñen varias persoas xunto con Fernando e a xente do pobo que quiso colaborar en mellorar a rapa. Estivo tamén na Caixa da Estrada de Forcarei e nunca abandonou o seu espírito de aloitador, que leva dentro e que sempre o acompañará. Aínda que se casou en Codeseda, sempre tivo moito apego a Sabucedo e as súas costumes. Cando había as festas de San Antonio, o Carmen, San Lourenzo, etc., sempre estaba presente. Fernando, para cantar a misa, xunto cos veciños, mozos e mozas, cantaban todos. Fernando unha personaxe que está moi ligada ao crecemento da rapa dos últimos anos. A rapa era unha festa bonita, onde viñan as xentes dos povos de arredor. Vían rapar as bestas subidos aos muros do curro e despois merendaban no campo do medio e a noite marchaban para a súa casa. E niso consistía a festa. A partir do comezo das gradas e da mellora da festa, a rapa comezou o camiño que ten na actualidade. O pobo estaba volcado nos traballos de preparar as gradas, os terres e todo o que se necesitase. Vellos, nenos e mozos traballaban varios meses antes da festa para preparar o curro, o palco, todo o necesario. Varias persoas foron encauzando a xente neste soño que por fin foi realidade, e Fernando foi unha desas persoas que tirou para adiante por a festa. Por iso pensamos que ten merecido un bo recordo de todos nós, que agora lle entregaremos. Pedimoslle, por favor, a don Fernando Velleiro Cota que suba ao estrado e tamén a Amalia Goldar, conselleira de Asuntos Sociais, para entregarlle este galardón. Digo eu que será polo frío, que non quere falar. Noraboa, de verdade. Estamos nos principios do ano 1960. Chega a Sabucedo unha persoa que ia darlle un empuxe ao pobo na súa vida intelectual. Será que é moi querida e respetada polos veciños, pola súa maneira de ser e de saber encauzar os nenos. Trátase, xa saben seguro, de unha muller impresionante,
Doña Lola, a mestra de Sabucedo que máis fondo calado deixou no povo. Cando ela chegou aquí, a Sabucedo, era unha aldeiña bastante pobre. Non había nin onde atopar un sitio para dormir. O primeiro curso viveu nunha habitación da casa do mestre, pasando a continuación a vivir na casa de Rivas, parte da actual de Adolfo, onde estivo aproximadamente 10 anos. Empezou dando clase no local escola que estaba na casa nova do mestre, xunto a da Ferroa, ata que no ano 1972 cambiouse o local escola para a nova obra que o Concello construiu no Campo do Medio, onde hoxe está o albergue. Estivo en Sabucedo uns 22 anos, e logo, coa diminución do número de nenos, esta escola foi clausurada, pasando Doña Lola o novo grupo de Codeseda, onde foron tamén os poucos nenos que había en Sabucedo. Era o ano 1981. Foi unha grande tristura a que se sinteu na aldea coa marcha da nosa mestra, que tantos anos nos levaba acompañando, e que, ademais de exercer de mestra, era a conselleira de moitas familias, animándoas para que os nenos seguisen os estudios e se preparasen para o día de mañá. Froito de todo aquel traballo, hai hoxe en día moitos profesionais daquela época que ainda están desenvolvendo a súa laboura ou están a punto de xubilarse, grazas a esta labor continua que Doña Lola desenvolveu en Sabucedo. E despois da escola de Codeseda, pideu o traslado a Arcade, que é a súa terra, e onde seguiu exercendo ata que lle tocou a xubilación. Non podemos expresar físicamente a alegría que nos produce o ter a Dona Lola entre nós o día de hoxe. Por iso queremos darlle as grazas por todos os seus desvelos cara a Sabucedo e ter a oportunidade de renderlle unha pequena homenaxe que moitas veces se pensou, pero que non tivo a súa realización ata hoxe. No seu nome a asociación da Rapa das Vestas quere entregarlle un pequeno obsequio que dende hoxe acompañará na súa casa e lembrarlle o cariño con que nós o temos nas nosas mentes. Moitas grazas e enhoraboa. Pedimoslle que suba ata aquí a Doña Lola, a maestra de Sabucedo, e a Nemesio Rey, conselleiro de Eventos e Mercado. Muchas gracias. Muchas gracias de todo corazón. Os quiero mucho y hoy es para mí un día muy emocionante. No se me da bien la oratoria, estoy muerta de frío. Gracias. Continuamos con esta noite de galardóns con Valentín Carrera, neste caso, que vai ser o premiado. Valentín Carrera non oculta a súa idade, naceu en 1958, nin o seu berce en Ponferrada. O seu perfil en Twitter defineo como xornalista, aprendendo, punto e fin. Valentín Carrera estudou filosofía na Universidade de Santiago e é doutor en Belas Artes por Salamanca.
Publicou unha ducia de libros de viaxes, relato e ensaio, entre eles A viaxe do Bierzo, Río Sil, Viaxe aos mares da Antártida, Álbum do Bierzo e Viaxe interior á provincia do Bierzo. É Premio Branco Amor de novela e Premio Galiza de Comunicación, entre outros. Como realizador, dirixiu máis de 80 documentais e series de televisión, emitidas en prime time en Televisión de Galicia, TVE, Telecinco, Localia, a Televisión Nacional de Marrocos, ou Cande Nou, etc., entre as que destacan Vos Viaxeiros da Luz, As Viaxeiras da Lúa ou Sal da Terra, Hanan, Doa, e a coproducción internacional Linatakalam, sobre o diálogo no Mediterráneo, primeira serie mundial patrocinada pola Alianza de Civilizacións, rodada en Exipto, Turquía, Italia, Túnez, España e Marrocos. Viaxeiro infatigable, visitou un centenar de países nos 5 continentes, dende Xapón a Antártida. Actualmente traballa no desenvolvemento da súa primeira longometraxe de ficción, a adaptación da novela histórica templaria O Señor de Benvibre. Comezou moi novo no xornalismo, con apenas 13 anos. Aos 15, gañou o Premio Nacional de Redacción. El leva máis de 30 anos de experiencia en prensa, radio, televisión e internet. Non é de extrañar, pois, que en 1981, é dicir, hai exactamente 30 anos, andase por aquí, por Sabucedo, en compañía do fotógrafo Fernando Velas, facendo unha das primeiras reportaxes sobre a Rapa das Bestas, publicado por La Voz de Galicia. 10 anos despois, regresou a Sabucedo durante a serie de televisión Os Viaxeiros da Luz, cuxo capítulo quinto está íntegramente dedicado á Rapa das Bestas. Foi un dos primeiros documentais realizados sobre a Rapa e foi emitido por TVG en máis de 20 ocasións por ETV e pola Canda Internacional da TVG para Europa e América. Entrega este premio a Valentín Carrera, José López Campos, o señor alcalde da Estada. Como decía outro, se non falo revento. Bos días, que xa está empezando a manter. Eu, como son fillo dun cura, vou facer unhas peticións antes de nada. O señor presidente da Diputación, que nos poña calefacción para o ano que ven. Que nos poña calefacción para o ano que ven. Eu pensaba que Galicia fora escarranchada toda por Fenosa, cos embalses os que fixo. Resulta que foi o señor Manolo que o fixo. Foi o señor Manolo que fixo todo eso despeita, manda carallo. Bueno, eu non teño nin a centésima parte dos méritos do señor Manolo, dos que falaron antes, dos que recibiron o premio antes, da señora Lola. O único mérito de vir aquí hai 30 anos con un compañeiro que estase tamén comigo aquí, a quen lle quero pedir que veña, Fernando Vellas, porque el foi o fotógrafo que fixo hai 30 anos comigo a reportaxe, e cando Fernando ven para cá. Compartimos o premio porque ten que ser así, porque hai 30 anos compartimos a aventura de vir cando a festa de Sabucedo era apenas conocida, e chegamos aquí ás 6 da mañán a tomar o augardente aí ao pé da iglesia de San Lourenzo cos xente, e subimos o monte, pasamos as nosas, non pasamos tanto frío como hoxe. Eu quero decir que sempre que voltamos, cando viñemos aquí cos viaxeiros da luz, andan por aí as imaxes, nos sentimos como na nosa casa. Eso é porque os do Sabucedo queredes as vosas cousas, queredes as vosas tradicións, e sodes quen de levalas polo mundo adiante. Os de Galicia Digital, que paren xa, porque o ano pasado había máis fotógrafos que cabalos. Moitas gracias, boas noites. Hasta sempre.
Reuníanse moitas veces os veciños no comedor, segundo el conta, e berraban moi alto, uns cos outros. Do que máis se falaba era de multas. El foi á estrada co mestre, cando tiña 6 ou 7 anos, a pagar unha multa da forestal de 18.000 pesetas. Que lle meteran a rapa porque sei que as bestas comían os pinos. Despois demostrouse que era mentira, pero os cartos non nos devolveron. Viñeron máis multas, pero un abogado do arcebispo de Santiago gañou os últimos pleitos ao demostrar que as bestas non comen pinos. Naquel momento pensaron en Sabucedo que ia desaparecer a rapa, pois os abogados de Santiago non eran capaces de defendelas, e ata aconsellaron que se vendesen. Ata sei que habeu un representante do arcebispo para isto, pero correron os veciños a berros e tivo que fuxir. Marchou a estudar ao colexio dos xesuítas da Guardia e despois a Carrión en Palencia. Sendo xa mozo novo, estudante de magisterio, empezou a axudar nas tarefas da rapa, como facían todos no pobo. Nesa época, uns cuantos mozos de Sabucedo, como Fernando Ovelleiro, Lino Cavada, Jaime de Pura e algúns máis, empezaron a concebir a idea de facer unhas bancadas alrededor do curro para que a xente puidera ver mellor. Pois xa viña moita, e ao mesmo tempo tamén cobrarlle algo para poder facer unha festa con orquestra, como había noutros povos. E dito e feito, explicada a idea, o pobo e todos amosaron a súa vontade para poñer mans á obra, pero nin cartos nin material. Os cartos administravos o cura e non era para isto. Así que a única solución era buscar a madeira, cortando eucaliptos nas veigas. A primeira vez fixéronse 3 filas de asentos na parte de abaixo do curro e cobráronse 5 pesetas por entrada. Dende 1963 comeza a levar as contas da rapa, que conserva en varios libros e que expoñían ao público os encargados da propia rapa, todos os anos despois da festa no adro da iglesia a saída da misa. Era o presidente da comisión, que estaba formada por varios veciños que tiñan interese na rapa ata mediados dos anos 90. Sempre estivo ao servizo dos que necesitaban algo e, por suposto, para a rapa, que prestou colaboración a todas as comisións que lle pediron ata a festa. Dentro da súa mente ocupa a rapa e máis Sabucedo un lugar moi importante. En canto á súa vida, estudiou magisterio en Pontevedra e foi mestre na Escola de Moreira, xunto á Estrada. No ano 62 pide a excelencia de mestre nacional e entra no Colexio Sagrado Corazón de Pontevedra. Alí dou clases durante 43 anos, sendo considerado un gran profesional o que lle fixeron unha soada xubilación. Membro da Enxebre Orde da Vieira, vai a Madrid de vez en cando e colabora con eles en temas que teñen que ver con Galicia e moito máis con Sabucedo e as súas tradicións. Forma parte da directiva de Amigos da Terra de Montes, que celebraron aquí en Sabucedo unha xuntanza no ano 2009. Francisco agora xa sabe que el é unha persona responsable que dende logo ten o afecto e o aprecio de todos os que o coñecen, tanto polo seu carácter como polos seus coñecementos sobre Sabucedo e a historia da rapa das bestas. Pido, polo tanto, a don Francisco Requeiro Rivas que se achegue aquí. E fago propio don Francisco, copresidente da Diputación de Pontevedra, don Rafael González. Eu, como o ano pasado todos falaron un pouco, eu preparei tamén un pequeno guión, aunque disto me enterei antes de onte. Estuvemos moi calados, pero lá esforzando no ordenador vin algunha cousa rara que había pasado ali. E despois tuveron que contar o que pasaba. Así que, miñas donas e meus señores, moi boas noites.
Antes de nada, quero darlle un saúdo moi agarimoso ás autoridades aquí presentes, á Xunta Directiva da Asociación Rapa das Vestas, que é quen organiza esta festa, e a todos vostedes, veciños de Sabucedo, señoras e señores, que coa vosa presenza honrades este acto. Foi para mí unha grande sorpresa que o meu nome estivese entre a xente que este ano vai ser homenaxeada. Non me dixeron nada ata onte, pero realmente agradecese sempre as mostras de cariño que os demais ten para un. En realidade, non son eu solo o que merece esta homenaxe. Eu fui responsable de organizar esta grandiosa romería durante moitos anos, pero porque o quixeron os que traballaban na Rapa. Por eso, aquí comigo tenían que estar un montón de xente que colaboramos durante máis de 30 anos con unha ilusión tremenda para darlle unha volta á Rapa para que pudese chegar ao que é hoxe. Moitos están xa desaparecidos, pero seguro que estes días están sentados nunha nube mirando cara a Sabucedo e dando órdenes dentro alto para que fagamos isto e aquelo. Vaya tamén para eles a nosa homenaxe con aquela frase que tanto se usaba nos nosos tempos mozos: Deus volo pague. E para toda esta xente nova que están derramando ilusión para colaborar na festa, xuntando nas vestas, rapando, sudando, pero ao fin disfrutando, non esperedes moitos eloxios, pero iso non é a Rapa. Esperade un bo caluroso aplauso que vos iba dar ahora mesmo. E por estes novos que Sabucedo de fora está axudando moito a Rapa. Xa sabemos todos máis ou menos cal foi o traballo máis importante para darlle a festa o carácter que hoxe ten. Estamos nos repetindo, pero o das gradas foi realmente o máis importante, porque foi cando empezamos a ter algún ingreso para poder empezar a facer o que nós queríamos, unha romería como había en Forcarei, como había na Estrada, e como había en un pueblo por aí. Non tiñamos orquesta, tiñamos uns músicos que viñan da banda da Estrada, que tocaban aí e bailábanse con eles. Estaba ben. E os domingos anteriores a Rapa, a la cara a 6 da mañán, empezaban a oír uns fortes asubíos polas calles do povo, algún berro e tal, chamando ao traballo. Na noite do sábado salíamos de Juárez, e para levantarse había que chamar unha grúa. E venga, todos para o curro. Daquelas casi iba un de cada casa. Cando empezaba a misa, o máis notable foi facer as dadas do curro, como decíamos. Era unha maravilla ver un monte de xente cantando ao ritmo dos golpes do martillo, ao ruido das serras e as ordes dos máis técnicos, mandando subir tablas ou traer puntas, ou darlle un berro ao que ainda andaba ali medio dormido. Había rapaces, mozos e vellos. Cando empezaba a misa, parábase o traballo. Uns ian a misa e outros a beber a portosía. Pero logo continuárase se non se había acabado a tarefa do día. Levouse moitísimo traballo en facer toda aquela andamiaxe que tiña que soportar unhas 500 ou 600 personas. A verdade era que seguro sí que estaba, pois había paus e puntales por todas partes. Nós éramos felices vendo aquel show de xente o día da festa, que se divertía, que aplaudía vendo aquel primitivo espectáculo. O campo do medio tamén ia tomando trazas, empezaron obras por varios sitios para acondicionalo. Casi todo queríamos facelo con traballo persoal para non pagar xornais. Cos cartiños que iban sobrando da festa, empezouse a estrenar o campo onde se vai actualmente a verbena, preparar os puestos, facer palcos. Ali traballou a destajo facendo e desfacendo a empresa que tamén axudou a cambiar un pouco o aspecto exterior do pueblo, Guillermo, que pa descanse, e sus muchachos, que eran os que facían e desfacían aquí no campo de medios. Poderíamos botar horas contando historias e anécdotas da Rapa, pero todo o que hoxe temos se basa no traballo desinteresado, na ilusión e na vontade que sempre se puxo para mellorar esta festa tradición que levamos dentro.
Non é necesario nombrar a nadie, nin presumir do que fixo un ou outro. O que aquí conte a vontade dos que aportaron o que se necesita para cumplir os plans que debe trazar a xunta directiva. É unha tradición que, se é correcta a data da doazón das vellas, en 1567, xa pasa de 400 anos, e manteron os nosos devanceiros sen os medios que temos hoxe. Non teremos nós o brío que eles tiveron durante tanto tempo. A xuventude que hoxe loita coa rapa ten ese brío e máis algo máis, así que a rapa non peligra, que non falte a vontade de traballo e o sacrificio que isto leva consigo, que haxa unha actitude positiva, e quen teña problemas que non participe, que non desmoralice, que é a actitude máis negativa do ser humano. Quero terminar dando as grazas á miña familia, que sempre me animou e me deixou usar o tempo que necesitaba para organizar isto que a mí me tiraba tanto. Os veciños, compañeiros e amigos que creron en min para representar este formidable equipo ao que se foron integrando ao longo dos anos os que ían tendo idade e empezaban a sentir o bicho da rapa. O mérito da rapa é de Sabucedo, e daqui consideramos tamén os que dentro dos povos de arredor nos botan unha man e sinte como a nós o formiguillo da rapa no fondo do seu peito. Eu quero creer que dentro de outros tantos anos, cando uns esteamos dando melvas e outros convertidos en cinzas espalladas polo monte, estaremos espiritualmente na rapa, sentados na nube ou mirando por algún buraquiño para Sabucedo. A miña noda boa á empresa Grupo Norte por esta montaxe e moitas grazas a todos e un forte aplauso para este povo. Está prácticamente a rematar, pero antes agradecemoslle profundamente a presencia aquí, nesta noite fría, o frío ese protagonista do presidente da Deputación de Pontevedra, don Rafael Louzán. Pedimoslle, se tan amable, que se achegue ata o estrado para simplemente, mínimamente, dirixirse aos presentes. Moitas gracias. Bueno, sería un pecador de verdad se eu subo a este estrado e me poño aquí a dirixir un discurso. Creo que sería un gran pecador. E como non quero ser pecador, quero dicirlle a María que eu estou con esta chaqueta que tiña aí no coche, que pesa bastante, ainda que non vos parezca, pero vexo a María aí que está titiritando de frío, pero sin embargo aguanta. E leva aguantando aquí, pois, prácticamente 2 horas. E a todos que estades aquí, algún que tuvo que ausentarse, porque pedía algún de vos calefacción, ¿no? Eu xo iba a pedir, pisoume neste caso as palabras que eu iba a decir, que había que poñer en marcha a calefacción para este curro, porque non é fácil aguantar aquí a estas temperaturas. Eu viña de Pontevedra e había 8 grados de temperatura máis que aquí, ¿no? Pero, sin embargo, só teño que decirvos 2 cousas. A primeira, que para mí é unha satisfacción estar esta noite aquí, de verdade, de corazón o digo, que me sinto un veciño de Sabucedo de adopción, porque eu nacín nunha parroquia parecida a esta, pero máis pegado ao mar, e polo tanto ali aínda sigo vivindo e vivirei e morrerei tamén ali. Pero me gustan estas terras e me gusta que este tesouro que se chama Sabucedo, que formades todos os veciños de Sabucedo, e hoxe ademais aquí co alcalde, cunha parte importante do seu equipo de goberno, pois que sigades levando pois as vosas raíces, o que este pobo pequeno pero entregado a unha causa que se chaman a Rapa das Vestas, que este tesouro o sigamos trasladando ao mundo. O alcalde, o vosso alcalde, entendeu ben que ten Sabucedo unha magnífica oportunidade de estrada tamén, e a provincia de Pontevedra, en definitiva, unha labor importante de promoción de todo isto. Debemos aproveitar esa coyuntura para que Sabucedo teña incluso máis conocimiento a nivel internacional. Xo ten, porque facedes vos posible, e nós, desde a Diputación e o Concello, man a man, entre os dous, entre as dúas administracións, entre os dous representantes que aquí estamos, faremos que Sabucedo teña o que realmente se merece. Para eso, xo anunciamos o outro día, e o reitero aquí para os veciños, nace desde este ano 2011, a pesar de que hai moi poucos cartos, pero sabemos que todo o que se invista aquí será ben investido,
Por eso faremos o investimento necesario para ese plan que llevamos a chamar Plan de Promoción e Investimento de Sabucedo 2011-2013. Aí levaremos a cabo esa mellora das gradas que tendes que cada ano poñer en marcha os veciños de Sabucedo, axudar e todo eso farémolo para que quede, para que non teñades que estar todos os anos montando, sino que quede xa de alguma maneira funcional e que poidades ter un curro máis amplio para que teña máis cabida e que a xente non quede fora. A maiores deso, hai outras cousas que iremos poñendo en marcha en un plan director que a partir do próximo lunes comenzará un gran traballo que o vosso alcalde seguirá moi de preto, porque el sabe que aquí ten, como el ben decía, un gran tesouro, que sodes os veciños de Sabucedo e as institucións que conformamos o que, de alguma maneira, queremos levar adiante, que é Concello da Estrada, Diputación de Pontevedra e Xunta de Galicia. Entre todos, faremos que Sabucedo, que hoxe ten un gran nombre, teña todavía máis, contando sempre con todos vós. Enhoraboa a todos os premiados e, de maneira especial, enhoraboa aos veciños de Sabucedo. Moitas gracias e boas noites a todos. Imos agora a pedirle aos premiados, aqueles valentes que conseguiron aguantar, pedimoslle disculpas ao grupo de As porque están tamén morrendo de frío e que hoxe o frío protagonista, pero os compañeiros da prensa estaban pedindo, e teñen toda a razón do mundo, entre outras cosas porque pechan edición, pois os premiados que se acheguen, por favor, ata aquí, aqueles que, repito, aínda poidan aguantar o frío para a foto de grupo, e tamén pedimos yo mesmo o presidente da Deputación de Pontevedra, o alcalde da Estrada, que se acheguen para esa foto de grupo cos premiados aquí no palco. E eu non sei se é moi oportuno ou non, pero en todo caso, mentre se fai esa foto, e para evitarlle xa máis sufrimiento aos músicos, que lles parece se nos poden animar un pouquiño xa, no que con ese fortísimo aplauso que lle temos que decidir a despedida.